Con 57 positivos por coronavirus no concello, Vilagarcía de Arousa estrea medidas restritivas especiais para frear o avance da pandemia. Como xa é tendencia nesta segunda vaga, a maioría de infectados teñen entre 20 e 30 anos, seguidos do grupo de entre 30 e 40. Non é pola número de casos, que se facemos, calquera pode facer un simple cálculo, que cos habitantes que temos en Vilagarcía e o número de casos activos, pois, dende logo, sería un 0,15 da nosa poboación. Agora, non os criterios se toman, según me explican, pois pola evolución dende principios de setembro. Principalmente a ocio, como non ao ámbito laboral, pero sí a ocio e as reunións familiares. A decisión tomouna o Servizo Galego de Saúde e foi comunicada onte ao Goberno local. As medidas non se concretaron ata a publicación do DOGA ás 10 da noite. Pero sí que teño que cuestionar como estamos facendo moitos alcaldes e alcaldesas, que son as formas. O Concello que vai a facer é colaborar e poñerse a disposición das autoridades sanitarias. O ideal sería unha información diaria por parte dos Sergas que nos diga aos concellos e aos alcaldes como está evolucionando a situación no noso municipio. Primeiro, porque todos os veciños e veciñas temos dereito a saber como está a situación. Prohibidas as reunións de máis de 10 persoas, capacidade dos establecementos ao 50% e terrazas ao 75%, eventos exteriores cun límite de asistencia de 150 persoas e 60 para os interiores son algunhas das medidas que xa están en vigor en Vilagarcía. A necesidade de que esta información non esperemos a este momento. Que os concellos podemos colaborar moitísimo máis se sabemos como está a situación, que non ten ningún sentido que non se este dando esa información aos concellos, que nunca pode ser unha política errada a transparencia. Para cumprilas e para facelas cumplir, Varela reclama máis información, tamén máis recursos para os concellos. Que a Xunta está pedindo ao Estado fondos extraordinarios, e o Estado acudiu a Europa a pedir fondos extraordinarios, que nos van a decir os concellos? Que temos que afrontar esta situación con fondos ordinarios que temos sempre. Os concellos non necesitamos fondos extraordinarios para abordar esta situación. Non necesitamos máis persoal que vigile todas aquelas actuacións que nos están encomendando. Dende a área sanitaria Pontevedra Salnés tamén pediron ao Concello unha listaxe de contactos do Servizo de Axuda no Fogar, da Policía Local e dos hostaleiros do municipio. A intención é, segundo comunicaron Alberto Varela, sometelos a todos a probas PCR pola súa exposición.